A leitugas en caracois que mercaches hoxe no supermercado. A aldea lucense que comprou case regalada a familia Lambert dende Bélxica a semana pasada. Os incendios de todos os veráns e as miles de persoas temporeiras que malviven nos mares de plástico que saen nos telexornais están relacionados pola PAC. Eu non cobro a PAC. A política agraria común leva dende 1950 influíndo de cheo nas nosas vidas e no noso territorio, moito máis que o debate do si ou non á cebola na tortilla de patacas. As cebolas, ao igual que as patacas, que produce a agroindustria no Estado español, son das máis ricas en pesticidas da Unión Europea. Grazas aos praguicidas, as colleitas do agronegocio son as máis abundantes, máis grandes, máis bonitas e máis canceríxenas. Cando algunha pataca non segue o canon estético establecido, non llas damos nin aos porcos. A maioría dos humanos asumimos que o seu sabor está estreitamente relacionado coa súa beleza. Os porcos, ao igual que as vacas e os polos, tamén teñen que ser máis grandes e máis produtivos para satisfacer as demandas do mercado alimentario, especialmente da China, dos Estados Unidos e do Brasil. O 18 de novembro é o Día Europeo do Uso Prudente dos Antibióticos. O resto dos días do ano, os animais da industria gandeira consomen a nivel mundial máis de 80.000 toneladas de antibióticos. Grazas a este abuso de praguicidas nas colleitas e de antibióticos nos animais, os seres humanos contemporáneos poderíamonos considerar a xeración tóxica. O dióxido de carbono é un gas incoloro. As plantas producen CO2 ao respirar e o CO2 atmosférico é fundamental para a vida neste planeta. Dende a Revolución Industrial, a concentración do CO2 na atmosfera aumentou exponencialmente, provocando o chamado efecto invernadoiro, que ocasiona o quecemento global e a acidificación do océano. A súa orixe atópase fundamentalmente na queima de combustibles fósiles. Por iso, se nunha semana Matías adquire un quilo de cereais, un quilo de carne, un quilo de legumes e un quilo de café, o de Matías non é un caso illado. Afortunadamente, cada vez é máis visible a orixe dos alimentos, así que temos que prestar moita atención para escollelos de maior proximidade. Irmáns sexamos e que de comer teñamos. Hai 60 anos o gasto medio por fogar en alimentación era do 50% e actualmente non chega ao 15% da renda do fogar. Unha acelga de agora é moito máis barata que unha acelga dos anos 60. Isto é inversamente proporcional á evolución do IPOD, é dicir, ao incremento dos prezos entre orixe e destino. Unha labrega vende un quilo de acelgas a 0,60 euros e nós comprámolo nun supermercado por 2,10 euros. Tanto a distribución como as grandes industrias agrogandeiras están subvencionadas pola PAC. Unha acelga turca é máis barata que unha acelga galega, pero nin a labrega turca nin a labrega galega cobran un prezo xusto por cultivala. O IPOD no Estado español determínano cinco grandes grupos da distribución agroindustrial que controlan o 50% da alimentación neste territorio. Poderíamos pensar que as produtoras tamén son grandes empresas. Pola contra, das 570 millóns de granxas que hai no mundo, máis de 500 son familiares e producen arredor do 80% dos alimentos. As condicións laborais de Conchi e as dunha persoa temporeira que malvive nos mares de plástico non son iguais. Os seus tomates tampouco. Un tomate cultivado nunha horta familiar pode que saia máis caro que un tomate dunha explotación agroindustrial, aínda que medre máis preto da casa na que se vai consumir. Eu non cobro a PAC. Efectivamente, as grandes perceptoras das axudas da PAC non viven no rural. A PAC apoia a intensificación, compra de maquinaria, instalacións para a gandería intensiva e construcións que non caben no noso territorio minifundista. Dende Europa tamén se establece o pago por superficie: canto máis grande sexa o teu terreo, máis cartos recibes. Isto provoca a desaparición das pequenas granxas e hortas familiares. Que a familia Lambert lle saíra tan barata a aldea lucense que mercou a semana pasada non é casual. Actualmente na Galiza hai máis de 2045 aldeas abandonadas e 1075 teñen un ou dous habitantes. Os eucaliptos foron descritos por exploradores españois, portugueses e holandeses a finais do século XVI. Hai máis de 700 especies de eucalipto e a maioría son nativas de Australia. A mediados do século XIX, Frei Rosendo Salvado trouxo a árbore a Galiza. Actualmente esta especie arbórea xa supón máis do 22% da superficie forestal. Entre os seus incuestionables e marabillosos beneficios está o rápido crecemento e o aproveitamento para a obtención de masa de papel. Con todo, no noso territorio deshidrata a terra e causa grandes perdas polo seu carácter invasivo, a súa toxicidade e a súa pirofilia. Galiza ten o 7,7% da superficie forestal do Estado e o 50% dos incendios do territorio español. Nos últimos 40 anos ardeu o equivalente á metade da superficie de Galiza. Planta carballos para os netos. A Pieris brassicae prefire as berzas aos eucaliptos, por iso é coñecida como a bolboreta das berzas. Como a maioría das bolboretas, é polinizadora. As polinizadoras son esenciais na reprodución das plantas, que garantiza a nosa produción de alimentos. As plantas e os océanos actúan como grandes sumidoiros de carbono. O ciclo da auga depende en gran medida dos organismos vivos e nós dependemos completamente do ciclo da auga. Actualmente a bolboreta das berzas está en perigo de extinción. A súa situación non é un caso illado. O uso dos praguicidas e antibióticos animais, o aumento do CO2, o abandono do rural e a eucaliptización provocan a perda da biodiversidade. Isto tamén inflúe directamente no noso solo. Na Galiza xa hai un 40% de superficie degradada. E se marchamos todas, quen se eiturará? A PAC pagámola todas e todos cos nosos impostos. Cada unha das nosas moedas invertidas é como unha semente e a calidade dos froitos depende directamente do tipo de políticas que se promovan dende a Unión Europea. Substituamos explotacións por casas de labranza. Apostemos pola gandeiría extensiva, pola biodiversidade e pola agricultura labrega e agroecolóxica que enfría o planeta. Merecemos unha PAC sostible que respete e coide o noso territorio, que manteña vivo o rural. Precisamos máis xente labrega e mellores alimentos. Queremos soberanía alimentaria xa. Globalicemos a loita, globalicemos a esperanza.